Imos ca información deportiva. O Ortogal Boiro Voleibol prepara xa unha nova tempada na que a continuidade será unha das súas principais apostas. O equipo comezará os adestramentos en setembro e contará cun bloque moi semellante ao do ano pasado, aínda que con novas incorporacións. A pretemporada do Rotogal Boiro aínda non comezou, pero o traballo de planificación leva semanas en marcha. O equipo poñerase en funcionamento 2 de setembro, cunha preparación que estará marcada por varios encontros amigables e que terá como primeira gran cita a Copa Galicia o día 26. Un inicio algo máis tardío do habitual que responde tamén ás particularidades do mercado de vivenda durante o verán. Ainda non empezamos o traballo, empezaremos o próximo día 2 de setembro. Empezamos un pouquiño tarde, pero bueno, temos que adaptar un pouquiño ás características do pobo, porque en agosto, a verdad que atopar piso para os xogadores de fora é complicado, entón nada, adaptámonos, comezaremos o día 2, xa temos setembro prácticamente pechado de partidos amigables tamén, temos Copa Galicia a finais de setembro, día 26, entón nada, agora estamos centrados en descansar os últimos días libres e empezar con mellor enerxía que poidamos. Esa planificación permitirá ao equipo chegar con ritmo ao comezo da competición ligueira. O primeiro partido será o 3 de outubro e tocará facelo fora da casa ante o Fútbol Club Barcelona. Para afrontar a nova campaña, o Rotogal aposta por manter a base do equipo. Un grupo novo, con moitos xogadores da contorna que xa conta con experiencia compartida da pasada tempada. Poucos cambios. Apostamos por continuar co grupo, un grupo moi noviño, con moitos xogadores locales. Temos un par de cambios obligados porque un par de xogadores decidiron continuar a súa carreira por outro lado. Un destes cambios é o de Jean Luar. O xogador portorriqueño que militou no Rotogal a pasada campaña regresará ao seu país para competir na Primeira Liga. O seu sustituto será o arxentino Nico Robbins, un xogador con experiencia en competicións europeas. Jean Luar, un chico de Puerto Rico que estaba o ano pasado con nós, vai a quedar xogando unha Primeira Liga lá en Puerto Rico. O reforzo que trouxemos no seu lugar, un arxentino, Nico Robbins, un xogador con moita experiencia en ligas europeas, tanto en francesa como italiana. Creo que é un xogador que nos vai a dar moito, sobre todo desde ese apartado de experiencia, que é algo do que carece o noso equipo. A outra incorporación é Gino Bevilacqua, un xogador moi novo, nacido no ano 2006, que chega para ocupar o posto de Juan Cañate. Unha aposta pola xuventude que, segundo o técnico, pode encaixar ben coas características do actual plantel. Vai a ser unha liga moi competitiva, vamos a xogar unha liga, houve unha reestructuración nas ligas da Federación Española, vai a ser unha liga super competitiva, os equipos estánse reforzando moi ben, dous equipos que descenderon da Superliga con xogadores estranxeiros van a manter prácticamente a totalidade do plantel, e a verdade é que vai a ser unha liga super exixente e nós plantexamos pois o de sempre, ir partido a partido. Penso que vamos a poder competir cos mellores da liga, pero evidentemente unha liga como esta, pois calquera equipo podes perder en calquera pista, calquera che pode sorprender na túa, e penso que vai ser unha liga de moita igualdade e nós vamos a intentar estar preto do nivel dos mellores equipos. A nova estrutura das ligas da Federación Española fará que a competición sexa especialmente exixente. Ademais, varios dos equipos que perderon a categoría desde a Superliga manterán boa parte dos seus xogadores estranxeiros, polo que o nivel será alto. O obxectivo será competir cos mellores e aproveitar a experiencia dun bloque que xa sabe o que é xogar xunto, pero sen esquecer que a igualdade pode facer que calquera pista sexa complicada. Agora teñen por diante pouco máis dun mes de preparación para poñer a punto un equipo que aposta pola continuidade, pero que tamén incorpora experiencia e xuventude para afrontar unha tempada que se presenta moi competitiva.